As diferentes administracións comezan a tomar medidas para frear o avance do coronavirus. Competicións deportivas, actuacións e eventos multitudinarios cancélanse ante o risco do contaxio. Un dos primeiros en anunciar estas medidas foi o Concello de Valga. O goberno local tomou a decisión de suspender o Pluvial Festival, minutos antes da presentación da súa primeira edición. As circunstancias aconsellan de que, que non se poida organizar, non? Sabemos como está a situación co problema do coronavirus e iso leva tanto ao Concello, que é o responsable da autorización para esta actividade, como a empresa organizadora a tomar a decisión de suspendelo, non? Dende o Concello non queren alarmar, pero entenden que hai que tomar precaucións. Lamentan ter que ser eles os que tomen a decisión e que non sexa o Goberno central. Por suposto que alarmar non, pero tomar medidas de precaución sí, e entonces creo que temos esa responsabilidade, tanto a empresa como o Concello, en tomar esas medidas. Posiblemente outros tuveran que tomar esas medidas, non? É dicir, que igual aquí o Goberno central tiña que haber tomado unhas medidas e non descargar nun Concello como Valga de tomar a decisión de suspender ou non. A empresa organizadora devolverá os cartos das máis de 1000 entradas vendidas. O festival aprazarase ata que se levanten as medidas preventivas. Todas as persoas que tiñan a súa plaza reservada, a súa entrada mercada, que sepan que se poden poñer en contacto con nós a través de calquera das redes, tanto de Instagram como por correo electrónico a info@versity.es, que se lle vai a facilitar tanto a devolución como o que soliciten. A organización intentará buscar unha data coa que poder manter o cartel. En caso de que non sexa posible, sustituirase o artista correspondente. Pola súa parte, o Concello tamén suspendeu as actividades que ian a ter lugar no auditorio. O E ti de quen ves sendo e os festivais solidarios da Escola Infantil e do Club de Karate.